Sen dúbida, o polvo é un dos produtos gastronómicos máis demandados, pero dende mañá venres deixará de estar presente nas nosas lonxas. O que o queira deberá comelo conxelado. A Consellería do Mar, de acordo co sector, ven de ditar a orde pola que se establece o inicio do período de veda desta especie. Será por unha duración de algo máis dun mes. Durante este tempo queda prohibida a súa captura por medio de calquera arte en augas galegas, incluindo a pesca marítima de recreo. Acabamos o que é a veda deste ano, empezamos a veda do pulpo, bueno, este ano non foi alá moi bo, ainda que levamos sacados e traídos desde que empezamos, pois casi 400.000 kilos, non 400.000 kilos, pero, como te digo, non foi un ano alá moitas capturas, agora estamos fallando moitísimo, bueno, este de momento é o que hai. Segundo sinalou o presidente da Federación de Confrarías, a campaña deste ano veuse tamén moi condicionada pola crise do coronavirus, xa que moitos mariñeiros víronse obrigados a parar. Claro, afectounos moitísimo, non? Tamén, a maioría dos barcos tampouco xa foron a mar, outros foi un ano tamén un pouquiño atípico porque empezamos con moito malos tempos, os barcos non traballaron pola parte de fora aínda, traballaron un pouquiño, e agora coincideunos tamén que o pulpo está ca hueva, está desobando e que non come, non? Vamos a ver como que fai este mes xa decidimos tamén parar un mes solo porque, bueno, polo tema isto do Covid, non? Porque sabemos que vai ser a volta vai ser un pouco dura porque non hai movimento de mercancía, o pulpo non sabemos como nos vai afectar para cando regresemos se vai a comprar ou non, as cámaras están moi cheas aínda do produto, e se non hai eventos, e se non se vai consumindo, non hai festas, ni moito menos, ou sabemos que vai a ser un pouco duro, non? A veda é unha das medidas técnicas que comprende o plan da especie, co fin de axustar a xestión ao seu ciclo de vida, e así protexer a súa reprodución e contribuir á súa explotación máis sustentable.